Es una novela de Charopita y está ilustrada por un ilustrador, Iván R. Y ten ese sabor tamén desa xeración que vimos nós, que os pais tamén lle vai a gustar moito. Podíamos dicir vintage. Sí, pouco, vintage, ¿no? Porque ten ese saborciño así dos 80, dos 70, que nos recorda un pouco a nosa infancia tamén que vivimos. E o libro en sí, pois somos nós, os protagonistas do libro, cando éramos pequenos, que no verán na aldea, montamos un grupo de música. Entón están os diferentes componentes do grupo, e a verdade é que é unha novela moi divertida, é dicir, eu é para unha bueno, pois para rapaces o mellor de 7 a 12 anos, e pero que eu lendo, pois a verdade é que me divertí moito, é unha pasada Charopita e o traballo de Iván R, pois tamén. Hola Ribeiriña do Xa. Hola Ribeiriña do Sil. Por os camiños que hai. O tipo de música que facemos é música moi variada, porque vai dende o reggae, pasando polo rap, polo funky, rock, un rock que nos pode levar a un rock un pouco máis clásico. Hai moitos estilos. O tamén ese tipo de música que nos gusta a nós, pero para eles, non? Tamén darlle esa chispa de actualidade que necesitan. Sí, é moi rítmica, música sí. Moi rítmica e que bueno, que é un disco marchoso enerxético do verán.